Vamos a tratar de explicar que esta tarde se tratará nas comisións informativas da Diputación Provincial unha iniciativa por parte do Grupo Provincial Socialista referente á creación de unha liña de axudas para favorecer as asociacións e os centros comerciais abertos da nosa provincia. Esta iniciativa está fundamentada en que o sector comercial está a atravesar por un momento crítico, por non decir moi difícil, en todo o país, pero especialmente nesta provincia. Esta pandemia veu a poñer enriba da mesa que os comerciantes necesitan axudas urxentes e non só axudas, sino tamén a protección do que é o Concello dos Concellos, porque ata agora a resposta que recibiron foi da administración máis cercana, que somos os concellos onde están asentadas esos centros comerciais abertos e esas asociacións de comerciantes. Decir que moitos deles ao mellor xa presentaron algunha iniciativa ante a Diputación Provincial e obtiveron a calada por resposta. Polo tanto, solicitamos mediante dúas propostas de acordo que son as seguintes: unha creación de un fondo, de unha liña de axudas en réxime de concurrencia competitiva urxente, dotada de 500.000 euros para un reparto equitativo entre todas as asociacións e os centros comerciais abertos da provincia de Ourense, que os hai no Barco, en Ribadavia, en Carballiño e en Ourense hai 3 e asociacións hai repartidas por todas as cabeceiras de comarca. Tamén pedimos a segunda proposta de acordo, que é a creación dun plan estratégico en colaboración con todas esas asociacións de comerciantes para facer campañas de promoción, fidelización e para todas aquelas estrategias que favorezcan o comercio e o sector comercial e empresarial desta provincia. Por lo tanto, esperemos que desta vez, desta volta, a Diputación Provincial sexa quen de apoiar a todas estas asociacións que representan o tecido comercial da nosa provincia.